Que tal, como están? Benvidos. Este sábado a afección do Obradoiro poderá ver por fin o seu equipo en Sar na segunda xornada da Liga Endesa. Os de Moncho Fernández reciben a la bruxa Dor, ou seixa, o Manresa. Estas son as impresións do técnico sobre o partido que nos daba esta mesma mañá. Eso lo mejor é sentirlo, sentirlo. Lo han visto en vídeos, lo han comentado muchas veces, esas cosas, pero no, que lo sientan, que lo sientan, que sientan lo importante que es jugar para o Obradoiro. Que sientan el esfuerzo que hace nuestra gente por venir aquí y llenar este pabellón, por, por sacar un abono, por transformar el equipo en SAD en su día y comprar esas acciones. Que sientan lo que cuesta eh, tener básquet en Santiago. Y, y la gente la forma que tiene de hacerlo es venir y cantar y venir a pasarlo bien, es a lo que vienen. ¿no? Siempre se lo digo y ellos lo saben, esfuerzo es lo único que os van a pedir. En lo que espero es que aprendamos la, en la lección, ¿no? Espero que sí, porque cuando hablamos de los pequeños detalles, ¿no? que son tan importantes. Cada posesión, cada defensa, pues solo hay que ver el resultado, ¿no? Cuando pierdes por 2, pues los 21 balones perdidos, eh las acciones falladas, como que fallamos muchísimas bandejas, sobre todo en el primer cuarto, tiros libres. La lección es, es, es sencilla, ¿no? Si no tenés intensidad de concentración todo el tiempo, es muy difícil ganar. Cambiamos de asunto, deixamos o baloncesto porque o domingo o 27, como saben, celebrase outra edición da carreira pedestre popular que organiza esta casa, o Grupo Correo Gallego. Imos a fondar sobre a proroba co seu director técnico, con Guillermo Carvajal, que nos acompaña aquí no plató. Guillermo, que tal? Benvido. Moi boas moi boas. Guillermo, imos pola 36ª edición, estamos aínda uns días, aínda non é este domingo, é o seguinte, a carreira pedestre, e non sei como estades agora mesmo a nivel de organización, se aínda estades eh, organizando algo, atando algunhas cousas, ou está todo máis ou menos preparado? Non preparado está, o que pasa é que evidentemente as dúas últimas semanas son as, as máis, eh, as máis traballadas, o sea, as que máis reunos temos, é que ultimar as cousas a última hora, evidentemente, non hai cousas que non se poden eh, facer con un mes de antelación, hai que facelas conforme vai chegando o día da carreira. Moitas cousas están fixas dun ano para outro, por exemplo, o percorrido só é ser sempre o mesmo, o que pasa que nesta edición ten que haber un cambio por mor de, de algunhas obras que hai na, na cidade. Como se solucionou o tema? Bueno, as obras son as conocidas, as, de, as da Rúa de San Pedro, que este ano, en vez de baixar pola Rúa de San Pedro, pois xube pola, pola Angustia, baixa pola calle do Rosario, por Bonaval, e desemboca na, de, perdón, na, na Porta do Camiño, que ven sendo prácticamente o mesmo percorrido, poden variar 20 metros, 30 metros un de outro. O xe xa que non foi ningunha complicación, non variar un pouquiño o percorrido, pero sen, sen problema. Non, complicación ningunha, ademais, eu tiña moi bo, moi bo arranxo xusto nese sitio. Se fosen no outro, mellor, nos complicaba un pouquinho má a vida, pero aí non, non houve problema absolutamente ningún a marxe dese cambio, por, como dicimos, por mor de, desas obras, nunca se pensou en, en ningunha edición en facer algunha variación de percorrido ou así xa está ben fixado? Non, é un percorrido además, a xente xa, xa, xa o conoce de sempre, eh, non hubo intención de variálo, e inda que houbera o percorrido é moi difícil de variar, porque o, o que é salir de ambiente tres: eh, non cortar vite, o sea, non suprimir vite da carreira, eh, entrar na Plaza do Bradoiro, evidentemente, non hai moitas opcións en Santiago para... E logo que temos o, o... as obrigas tamén que nos, que nos, que nos manda o, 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 o... o tráfico, o, sea, o xuntamento. O, as negociacións co Concello xa son, supoño, que tamén moi, moi simples polo feito de que cada ano xa é a, o mesmo percorrido, a mesma data, as mesmas negociacións, así que nunca hai problema, non? xa está todo máis ou menos sí, feito. Si, sí, ademais eh, o Concello xa conta con ela, xa se sabe que o último domingo de outubro ten que, que ter o personal alerta para pa <coughs> a pa carreira, e xa tuvemos eh, reunións con eles, xa empezamos o día creo que foi a 2 de setembro, e, e nada, está todo ultimado. Polo Concello non temos nunca pega absolutamente ninguna. Falábamos de ese percorrido, non sei se, se vostede lle fan comentarios, a veces sobre algún punto en especial, todos sabemos que, que todo o mundo lle ten medo a esa costa de Vite, por exemplo, non sei se ten así algún punto que, que comentar. Vamos a ver, a, a, a costa de Vite, é emblemática. É, é, eu penso que máis que criticala a disfrutan. Eh eh do que máis se fala é da dureza, evidentemente son 2 km subindo desde desde as Galeras hasta hasta a plaza da Paz. Entón é unha unha subida importante, sobre todo que está no km 8. Eh entón, claro, se lle complica un pouco a vida, pero eu penso que se lla quitas eh agotarán de menos é un aliciente, non? Que ten aí a carreira especial. O todo o mundo conta con a ver como chego a ese punto, non? A ver se dou subido correndo ou teño que ir andando un retiño. Tamén se repite nesta ocasión unha iniciativa que se puxou en marcha na carreira do ano pasado, que foi na saída poñer un, uns caixóns, eh, conforme o tempo que, que estipule cada un que lle vai levar a carreira, pois cada un colocarase, sobre todo isto é para, para os adultos, e eh, volvese a repetir. Poderían nos explicar sí, un pouquinho sí, como é? Volves, volves a repetir porque, porque dou resultado É dicir, unha persoa que vai facer eh, unha hora na carreira Evidentemente que salga diante de todo Xa non é que, que non poda salir, evidentemente é unha carreira popular Pero pode ser arrollado polos demais atletas Entón intentamos que os que salgan primeiro sigan primeiro Non sendo os que se vayan para a parte de atrás Este ano eh, tamén o facemos aos nenos uh -huh. o sea, Os nenos non por tempo, sino por categorías, por edades para que sean, se xa un pouco máis organizado. Exactamente, ¿no? para que os maiores salgan un poquinho diante e os pequeniños un poquinho máis atrás. Imos co tema das inscripcións, porque tamén hai unha novidade nesta edición, e cobraselle unha pequeniña cantidade aos escolares. Hai unha razón para iso, non? Sí, bueno, bueno. a, eh, a tendencia é de que todas as carreiras van a facer o mismo, se van a cobrarlle aos pequenos. E unha das razóns é porque se escriben masivamente para que nos colexios lle den as camisetas e, eh, eh, os dorsais e máis, os, máis os chips e logo non teñen intención ninguna de correr a carreira. Entón, nos estábamos encontrando con que eh, de 8.000, perdón, de 3.000, pois o mellor iba 1.800. Entón, había 1.200 medallas, 1.200 camisetas, 1.200 chips, 1.200 dorsais que a, a, a organización tiña que ter la, a infraestructura para eso, era un diñeiro que, que se tiraba. Así, por tanto, solucionas ese problema e así tamén podemos contabilizar corredores reais, ¿no? que, que sí que estean ese día. Ahí Justa, justamente é iso, que a xente que se inscriba é porque vai a correr, a non ser que teña calquer tipo de percance que uh -huh. o impida, pero bueno, co, a intención de correr teñen. Este ano, como sempre, tamén se, se conta coa colaboración de varios organismos, do colexo de, de fisioterapeutas, de podólogos, iso xa tamén unha, algo fixo, unha colaboración fixa. Sí, ¿no? si, sí, eso, eso está prácticamente instituído. Eso, os fixos, a Curroxa, eh, eh, que tamén teñen, van a montar o hospital de campaña, eso, pois, pues, pois pues, eh, ora xa, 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 se estabilizou unha carreira e, eh, eh, ven a todas, veñen a todas. E contenos, Guillermo, como, como comeza o día da carreira para a organización porque comeza moi cedo na praza do Obradoiro, sobre as sete da mañá xa, xa están ali os membros da organización, tamén os escausos voluntarios que teñen que colocar as vallas e facer diversas cuestións. Como é ese día para vostedes? Bueno, ese día eh, comeza o sábado sábado pola noite que xa se empezan a montar eh, parte das infraestructuras a, a meta xa queda instalada eh, o palco queda instalado a recepción de chips e dorsais desde de que se vai a facer a primeira hora da mañan xa quede instalado, porque senón sería moi, moi apurado facelo a primeira hora da mañan e logo veñen os escaos sobre as oito menos cuarto da mañan e se, nos dedicamos eso a, a montar toda a infraestructura de todas formas hai que, hai que señalar que, que Protección Civil a seis da mañan xa anda, cobrindo cubrindo os cruces. Eh? Eles ás seis da mañan xa anda por aí cubrindo os cruces. Bueno, pues, como decía, moi cedo, xa todo o mundo traballando, non? Bueno, sí, eh, temos a ventaxe de que sempre, como, como é o último domingo, sempre temos unha hora máis, pero, pero de todas maneras notase. É verdade, sempre cadra nese domingo do cambio de hora, que seguro que sempre hai algún despistadiño por aí. Bueno, pero despista... Menos mal que para... Exactamente, o despistadiño ven antes. Ven antes. O sea, <laughs> si, si se despistaran todos, estarían todos antes ali, que non pasaba absolutamente nada. Menos mal que ese cambio, que non é ao revés. De que e, se si fosse ao revés, si, sería máis grave, si. Sí. Non sei, sé, Guillermo, cando comezan a, a, organizar a seguinte carreira. Non sei sí, se sí, si unha vez que remata unha edición xa están pensando un pouco na seguinte ou hai un momento de, de tranquilidade? Non, os, días, os días seguintes á carreira se fan unhas reunións para ver as incidencias que houve, o que se fixo mal, o que se pode mellorar, eh, se si pode ser que non salga nada mal, e se salga mal, mellorálo para pa o ano seguinte, e despois empezamos a retomala, pois, eh, no mes de marzo, abril, e despois empezamos a reunións pois, sobre eh, xulio, eh, setembro, Pero bueno, eso, esto es una cosa que no se pierde. en todo o ano prácticamente. De todas formas son 35 edicións, esta será a 36, esta, así que xa estaredes máis que, que acostumados, non? Ou sempre hai algunha cousiña por aí? Vamos a ver acostumados, sí, pero hai que, que, que atar as puntadas en cada unha delas, hein? non, non podes decir, bueno, pois pues vamos facer o do ano pasado, non, hai que volver a falar, hai que volver a, a reunirse, hai que volver, eh, vamos a ver, por exemplo, os escaos, ao mellor xa non son os mesmos jefes de grupo, xa son outros, aínda que os jefes de grupo anteriores vayan ese día a Praza do Barado entonces claro, teñen as funcións os, os novos teñen a función de eh, explicar aos rapaces o que teñen que facer en aquel momento onde teñen que colocar as vallas e demais cada un que vaya para o seu sitio e todas esas cousas eh, eh, eh coa Garza Civil, con Protección Civil, con Bombeiros, todo eso, tamén temos as reunións pues, o 061 ten que volver a facer o dispositivo a Cruz Vermella tamén o sea que, eh, hai que renovar todos os anos, todos os anos. Vemos que moitísimo traballo arredor desa carreira para que todo saía ben para os participantes cando, cando dea a saída. Así que, para rematar, eh, dicir que, que estades con moita ilusión, como sempre, non? Eh, agardando que todo saía perfectamente. Sí, evidentemente, a ilusión non se... Eu, vamos, eu desde logo non a perdí desde, desde, a primeira, desde a primeira edición. Tenho moita ilusión, sí que sendo un día de, de nervios, un día importante, eh, é un día que teño marcado no calendario do ano, eh, nada, eu moi satisfeito de estar aquí, sempre cando sigo correo contando comigo, Pois, <laughs> pues, Guillermo, moitísimas grazas. E recordar que aínda se poden inscribir, tanto vía online como nas instalacións do Corte Inglés aquí en Santiago, así que se queren participar, como decía Guillermo Graciñas por estar aquí. Gracias a vos. e nos voltamos xa a mañá con máis deportes, como sempre. Graciñas por atendernos.